moitas lúas novas mirando a fé, mais ondas na praia reventar. Já não tem sentido ter ou não ter, vivo com meu ódio mendiga. Tenho muitos anos para sofrer, mais do que uma vida para andar. A ver, eu xogo con ventaxa, porque como son xornalista, cando chego aos premios Xerais, pois teño unha nota de prensa embargada, non? Entón sempre veño con esa ventaxa. Eu este ano, sabendo o que sei, espero moita ilusión nestes premios Xerais, moitas oportunidades novas e un futuro por diante para algunha xente. Creo que cada vez somos máis mulleres, non? As que estamos na literatura, as que van abarcando pois, lugares de visibilización, pero nunca son suficientes, temos que posicionarnos porque aí de atrás, non? Pois un lastre histórico. Pero eu de verdade que confío moitísimo no futuro para a muller na literatura e creo que temos xente como Ledicia Costas, non? Pois que, por exemplo, nos abriu un camiño inmenso a todas. O que extraño é, sobre todo, que a prensa sexa máis sensible coa xente da cultura, non? A prensa e os medios de comunicación, falo xa de todos. Extraño que haxa máis en lugares comuns, refírome, non só programas especializados ou páxinas especializadas, sino que consigamos dunha vez por todas que a cultura forme parte do habitual, de calquera xornal, de calquera programa, de calquera lugar onde atopemos a cultura. Penso que por aí temos que tirar máis pola política, de ter cultura nos medios e facelo como algo que non nos extrañe e que, dende logo, nos chama a atención e descubramos pois, xente ou abrir unha páxina dun xornal sin ter que ir buscar as páxinas de cultura que están ali no fondo, escondidiñas, non? Eu creo que é un tema de sensibilidade, simplemente, non? A cultura non ten menos audiencia ou a cultura non se lee menos. O que pasa é que tens que ter a sensibilidade e o atrevemento, o mellor, de ser o primeiro en facelo. Pero nos programas nos que eu estiven sempre se levou a cultura. Funciona, por que non? Vas levar un libro, vas levar un escritor, non ten por que ser un rollo, ten que ser unha cousa maravillosa e abrirnos un mundo e abrirnos a mente a todos, non? Eu confío moito en que o futuro estea por aí, en atopar máis cultura nos medios. Os medios siguen sendo importantísimos. Entón temos que normalizar que a cultura estea en todas partes. Xa non ten sentido ser ou non ser.